Hoxe visitamos o médico, pero como se facía nos anos 60, imos coñecer os aparellos que usaban os médicos do rural en Galicia. Bueno, Manolo, menudas xoias que tedes aquí, Sí, bueno, atopámonos nunha das 15 salas do Museo Etnográfico Casa do Patrón, que é un dos mellores museos etnográficos de Galicia, é un verdadeiro ecomuseo do mundo rural galego, e concretamente esta sala, esta exposición, está dedicada, monotemática, está dedicada á labor importantísima que tuvo o médico rural en Galicia durante centos de anos. Manolo, a mí chama moito tamén a atención tanto esta máquina de rayos como aquela, era moi diferente, non? O museo ten peces de todo Galicia, da Galicia inteira, concretamente esta sala só temos da comarca de Deza, porque tuve unha sorte, a xente foi tan xenerosa, tanto médicos como dentistas, como farmacéuticos, de doarnos un montón de pezas na comarca de Deza e fixemos esta sala completa desta comarca. Todas as persoas de máis de 50 anos pasaron por aquí, todos, os da comarca de Deza como mínimo. Oiga, doctor, esta vez le falló la acupuntura. Eran bons médicos, tiñan poucos útiles, como di a lámina esa do médico rural que hai na entrada, o médico poucas veces cura, a veces alivia, pero sempre debe consolar, porque a enfermidade e a curación ten un componente psicolóxico e un componente de cariño moi importante. Manolo, de todos estes aparellos que estamos a ver aquí, cale para vostede o máis especial? A ver, eu non che podo dicir eso, ainda que o saiba. A ver, nós temos 6.000 apeiros no museo, son todos igual de importantes. Obviamente, nesta sala, se houbera unha peza chave, unha peza clave, serían os rayos X. Bueno, sen dúbida, o que é verdade é que aquí nestas 4 paredes hai moita historia. Sí, claro, o recordo non pode ser moi agradable moitas veces porque a profesión era a que era, pero salvaronlle a vida a moita xente, con poucos recursos, con moitos medios, con moito sacrificio. A dedicación era total e absoluta. Iban a cabalo, iban a pé, iban en bicicleta, velos enfermos de día, de noite, a hora que fora, porque era a única persoa que os podía consolar, efectivamente, e alivialos, axudalos. Oiga, doctor, esta vez le falló la 1:24, consolar, axudar, como ben dicían ali. Bueno, hoxe temos o luso, que tal, Maximino, moi bons días. Bos días. Pois de ter como un anaquiño, non, de todos eses aparellos aquí no termómetro, grazas a ti. Algo que nos brinda o Museo Casa do Patrón. Son artilugios de fai 70 anos. Que importante, Maximino, rendir homenaxe a eses médicos do rural, Bueno, eu vou a dicir algo. Eu nací nunha parroquia que se chama Prevediños, do Concello de Touro, e nos anos 50 foi unha parroquia revolucionaria, porque ali se instalou un médico, o doutor Reimóndez Portela. No ano 52 instalouse ali, cos medios que tiña, que máis ou menos serían parecidos a estos. Entonces, bueno, ese médico chegou a ter un sanatorio ali propio, polo tanto, creceu. Pero, bueno, calquera dos maiores que lle pregunto da parroquia de Prevediños ten ido ali ao médico. Bueno, creo porque que era moi famoso. estamos vendo aí en pantalla, ¿no? Claro, como iba dun sitio a outro, así a cabalo? Pois había que ir a cabalo, porque non é que non houbera medios, pero nos povos había corredoiras onde había barro, onde non se podía chegar. Entonces eu recordo que ese médico que de Prevediños tuvo un cabalo, entonces se iba a visitar os enfermos a cabalo. Pasados uns anos, comprouse unha moto, eu recordo a moto dele, ir na moto polas pistas. Maximino, é verdade que ese médico chegáballe a sacar as moas, creo que con un aparello tipo que tes aquí, case sen baixar do cabalo? Ese era outro, de outro concello da limítrofe. É sen anestesia, claro. Claro, tiraba, bueno, eu saquei muelas sin anestesia. Non pensedes que isto que eu non son tan vello, pero a min quitaronme 2 muelas sin anestesia. Entonces, e con un aparello tal que este. O lógico é que o señor agarrábate por aí, tiraba, pero había un señor que non se baixaba do cabalo para quitarlle os dentes. A ver, abre aí, se tiraba. Ras. Isto era o grito que pegaría o señor. De aí que temos un gran pánico aos dentistas. Claro. Porque os dentistas eran médicos da aldea, pero que actuaban desa forma, sin necesidade de anestesiar. Hoxe vas ao dentista e non sintes dolor ningún. E logo que mal augurio, Maximino, cando ese médico rural chegaba acompañado, non? Do cura. Bueno, a verdade é que cando iba ao médico
Iba ao cura tamén. Entón, os pobres dicían, debe estar moi maliño, porque xa llevei ao cura. E a veces a máis, iba ao cura, non iba ao médico. Eso é peor. Sí, porque os curas eran os que generalmente sanaban. Tampouco non había moitos medios, porque eu sei de personas que morreron sin puñer unha inyección toda a súa vida. É sin ir ao médico. Aí digamos que esos médicos, Maximino, entendo que, claro, terían moi adestrada a observación, non? Porque como auscultaban o paciente? Mira, para que vexas, isto era o que tiñan. Isto poñan aí no oído e iban escultando con ele. Fijadevos, isto non é unha copa, isto é de madeira. Isto é un aparato, como vedes, que ten un buratiño por aquí para transmitir o sonido que despertaba o paciente, o sea, que fijadevos onde chegaba. Esa era unha especie de fonendo para entendernos. Claro. Había termómetro, entón? Había termómetros, e os termómetros son vellos. O mercurio, eu recordo toda a vida. Había un termómetro parecido ao de agora, pero aí non cambiou moito. O termómetro se había, a xente se lle medían a fiebre. Maximino? Bueno, pois este é un aparatejo para destilar agua. Normalmente, os medicamentos antes había que facelos. Entón, que ocurría? Que a agua hai que destilala, porque para mezclarlle a penicilina había que botarlle agua destilada. Se non había agua, pois aquí botaban agua, aquí poñían a copa, aquí puñanlle lume a esta mechiña que vedes aquí abaixo, vedes? Este é como un candil, puñanlle o fogo aquí, isto iba quentando a agua e acababa destilando a agua para mezclarlle os medicamentos. Entonces, cuidado, isto era algo... Claro, é unha curiosidade, claro, entón non había seguridade social, se ti chamabas ao médico, custabache cartos, como se... Mira, a seguridade social empezou no ano 63, obligatorio aquí en España. Houve un seguro que se fixeron no 1908, que xa era un seguro, pero non era obligatorio. Entón, a seguridade social, a partir do 1963, que foi antes donte. E esos médicos rural, como se lles pagaba? Igual, ás veces, como que tiñan na casa xente... Nos anos 50, os médicos eran arrendados. Non había diñeiro. Despois da guerra en España había moita miseria, non había diñeiro para pagarlle. Entón, bueno, pois arrendábano para todo o ano. Unha consulta que facían, ou dos, arrendaba unha familia inteira. E pagabanlle con gran, A fin de ano pagábase con gran o millo, o produtos do campo, que era o que tiñan máis a man. Isto que tamén é moi curioso. Isto é moi importante. Mira, había sempre en cada pobo había digamos, un practicante, unha especie de practicante que puña as inyeccións, e puña curas, e facía todas estas cousas. Entón, levaba isto. Aquí puña, nesta tapiña puñalle alcohol, puña isto aquí encima, plantaba o lumo ao alcohol, e aquí puñía agua e fervía a xeringa. A xeringa cocía aquí, como se dice, ferver a xeringa mala agulla. Se desinfectaba para... Era para desinfectala, porque a xeringa era a mesma para todos, e a agulla tamén, Claro, ahora Eso sería, claro, ahora cos temoslle pánico ás inyeccións, porque cando ves esta agulla, dices, bueno, Dios, isto, claro... Que pedazo agulla, Isto é un pánico. Non me extraña. Entón, polo que dis, Maximino, digamos que os médicos tiñan como axudantes en cada aldea, non? Sí, tiñan un axudante. Alguén así espabilado que pusera as inyeccións. Sempre habría un chavalito ou alguén que lle axudara a facer cousas. Claro, porque eles non podían chegar a todo, non, Maximino? Non chegaban a todo, pero, bueno, eu recordo que este médico que había en Prevediños, don Adolfo Reimóndez Portela, que quede claro, era un médico que sanaba a todo o mundo e falaba con todo o mundo. Claro, ali tiña xente a cola, non é como hoxe, pero cobrando, evidentemente. Eu sei de moita xente que non tiña dinheiro e non lle cobraba, Conozco a moita xente que non lle cobraba. Eu teño ido ali a xunto del, a veces non me cobraba tampouco. Non, tú és amigo, tal... Claro. E isto que trouxeches tamén? Isto é un aparato que se poñía unha jumiña aquí, se poñía en algún sitio para facilitar a evacuación do corpo, vale? E o máis importante é o que vedes aquí. A moita xente lle vai soar. Que vos imaginades que é isto? A ver, pensen na casa. Que vos imaginades? A ver, alguna pista para non revelalo así de primeiras. A anestesia se facía con cloroformo ou con algún produto que se inyectaba por aquí. Isto se lle metía na boca ao home e se lle iba abrindo aquí. Se vos fijades, aquí ten para darlle máis cantidad ou menos. Iba se lle dando estes números que vedes aquí hasta que o paciente se quedaba anestesiado. O sea que é cuidadiño. Estou alucinando, porque e como calculaba? Se te pasabas, claro, eso era máis, se te pasabas despois non despertaba.
Entón, fijados o que é isto, Alucinante. que isto é alucinante. Pois é a única forma que tiñan de que precisión administrarlle tiñan que ter, anestesia ao paisano. Aí iban regulando, o home collía por aquí, puñallo aquí na boca, o home iba solvendo hasta que controlaba, hasta que quedaba parado. Hasta que xa, bueno, efectivamente. Entón, todas estas cousas, pois, que surgiron nos anos 50, 60, pois non era ir ao centro médico, nin todo eso. Tiña que ir... Ata cando dirías que tiveron vixencia estes médicos do rural, Maximino? Estes médicos todavía ainda debe de asistir algún, pero tuveron moito éxito, porque foron personas que lle salvaron a vida a moita xente, Aunque pensedes, eu reconozco que había un médico en Previediños, había outro na Estrada, que eran hermanos. Estes médicos eran famosísimos. Bueno, o da Estrada chegou a ser alcalde da Estrada con todo eso, pero chegaron a ser moi famosos. Ora, a xente lles tería moito agradecemento. Polo agradecemento que, se se presentaba as eleccións ou que fora, votaba todo o mundo, porque eran xente que resolveran moitos problemas. E con poucos medios, e seguro que dándolle moito cariño a xente. Imaginadvos que nas aldeas había tamén este paisano que facía de practicante, non era só médico, sempre había un nunha aldea que cando tiñas que poñer unha inyección, viña chela a casa e vestía ali, ela puña a inyección, de calquera forma, porque eu reconozco que eu vin xente que se lle infectaron as inyeccións e que os pasaron moi mal, moi mal. Claro. Moi mal, porque as cousas non era a desinfección, había alcohol sí que había, e se non puñan xa aguardiente que valía de alcohol. Non, saco que contaches das moas, valía para beber e poñer as inyeccións tamén. O da moa dende o cabalo xa me deixou tola. Bueno, Maximino. O da moa é normal, o da moa era normal. Eu vou vos contar algo, eu fui a Mili no ano 69, e a mí na Mili arrancaron unha muela sin así? Vivo, estou falando de Madrid, non estou falando de... Arrancaron unha muela sin nada. Que maravilla. Pois, Maximino, se che parece, porque temos que irnos a publicidade, pero imos a facelo con esa fotografía fermosa coa que iniciábamos esta charla contigo, non? Ese médico rural a cabalo que seguro que tantos recordos, tanta nostalgia lle despertaría a tanta xente que nos ve dende a casa. Con esa imaxe, dicímoche adiós por hoxe, Maximino. Ata outro día. Hasta sempre, Ata sempre, por suposto.